Empezamos floxeando un pouco, cun empate na casa, que era importante sumar os 3 puntos, pero ahora estamos collendo bastante ritmo, estamos bastante compactos no equipo. A verdade é que moi ben, estou moi cómodo, con moi boa xente, moi bo grupo, e bueno, pouco a pouco vamos... hai partidos aí que estamos sacando porque somos bons xogadores e bueno, estamos entendendo pouco a pouco, mellorando cada día e aí estamos, moi ben, moi contentos. Un partido bastante complicado, xa de fai anos xa se complicou ali tamén, esperamos ganar, sumar os 3 puntos e vir con iso para casa. Bueno, eu penso que somos un dos equipos a batir, entonces bueno, os rivais tennos moi en conta, sempre saen ao 100% contra nós, e bueno, son partidos difíciles, xa fomos a Melias, este partido tamén vai ser moi complicado, que bueno, esperamos sacalo adiante. Estás xogando en moitas posicións, xogache de 9, de extremo, de media punta, onde te estás sentindo mellor ou onde vas ter que traballar máis? A verdade é que Bruno coñéceme ben, proboume xa en todas as posicións de ataque, bueno, eu penso que estou algo máis cómodo no medio, pola banda, a esquerda, dame igual, a verdade, o que sexa para cada partido, e bueno, o importante é xogar e axudar ao equipo. Noto bastante diferencia, en preferente era bastante máis alto. Que rivais estás vendo? Dos que viñeron por aquí, o Nogueira, o Velle, o Celanova que está xogando moi ben, goleando? O Celanova este ano creo que teñen moi bo equipo, non nos vin xogar, pero creo que vai ser un rival complicado, e van ser todos bastante complicados, polo menos fora.